O cascabel da gata. Unha mañá a gata Benita espertou sobresaltada. Escoitou que a señora Xulia a chamaba. "Benita, Benita, Benita." Benita ergueuse e ao andar decatouse de que o tintín non soaba como sempre. "Se non atopo o meu cascabel, a señora Xulia vaime deixar sen sardiñas." Entón Benita foille preguntar ao sofá. "Sofá, ti que tragas todo, viches o meu cascabel?" "Pois imos ver. Dous botóns, unha agulla, unha pinza, faragullas. Non, aquí non está. A ver se o viu a vasoira, que ela barre de todo." A señora Xulia seguía berrando. "Benita, Benita, Benita. Bicho Rubín, onde andas que non escoito o teu cascabel?" Benita foille preguntar a vasoira. "Vasoira, ti que barres de todo, esta tarde levaches o meu cascabel?" "Pregúntalle ao sofá, que el traga de todo." "Xa lle preguntei e non o ten." "Pois, déixame pensar. Hoxe barren un vaso roto, unha anchoa, unha petaca. Non barrín, non. A ver se o viu a mesa, que deixa todo lle pase por debaixo." "Benita, Benita, Benita, bichiña rebuldeira, que fas que non escoito o teu cascabel?" "Mesa, ti que deixas que todo che pase por debaixo, viches o meu cascabel?" "Pregúntalle ao sofá, que el traga de todo." "Xa lle preguntei e non o ten." "Pois pregúntalle a vasoira, que ela barre de todo." "Tamén lle preguntei." "Entón, déixame pensar. Hoxe pasaron por debaixo miña cinco formigas, a vasoira recollendo un vaso roto, a gata con cascabel de despois, a gata sen cascabel. Pois sí, sí que o vi. Levábalo ti cando subiches enriba miña. Aí ten que estar." Dun salto, a gata subiu á mesa. Na peixeira faltaba un peixe e no fondo había un cascabel. "Peixiño, ti que podes nadar ata o fondo, poderías coller o meu cascabel?" "Non, que me podes comer como comiches o peixe vermello. Se queres o cascabel, vas ter que collelo ti." "Non podo, que hai moita auga." "Pois bébea." Sen pensalo dúas veces, a gata bebeu, bebeu e bebeu, e tamén tragou o peixiño. Cando chegou á barriga, o peixe azul atopouse co peixe vermello. "Ai, que desastre, a gata tamén te comeu a ti", dixo o peixe vermello. "Tranquilo, que desta imos aí xuntos." Cando a gata bebeu a auga toda, recuperou o cascabel, pero quedou chea como un tonel e os peixes dentro da barriga empezaron a facerlle cósegas. A gata aguantaba a risa, aguantou, aguantou, ata que non puido máis. Empezou a esmendrellarse coa risa. Entón, a auga saílle ata polas orellas. Dun salto, Benita baixou da mesa co cascabel. Ao oír o tintín, a señora Xulia topouna. "Ai, gata bandida, estabas aquí. Non estarás intentando comer os peixes. Por certo", fixouse a señora Xulia, "vou ter que cambiar a auga da peixeira. Non hai moito que limpei, pero hai que ver que turbia está. Miau."